Porque... Silencio, por favor. Eu non podo falar aquí neste Parlamento, non se preocupen, xa me vota ahora en cada presidenta. No, digo, pues, sí. Digo, ten poca vergonza porque falar do éxito do sector mesiloeiro cando, por exemplo, están sin cobrar as axudas de 2013 ou cando, por exemplo, se permitiu pola acción da súa consellería e dos deputados do Partido Popular que mesilón que veña do chat que non ten costa, mesilón que veña de Chile, que se empaquete en Galicia, se pode vender como galego, eso é mérito do Partido Popular. Se pode producir, pero vamos a acabar vendendo mesilón para alimentar salmóns que se van a producir en nosas rías. Por tanto, ese é a situación do sector do mesilón. Pero que vostede me diga, ademais, que están facendo todo o posible e que a situación é inmellorable, cando os datos son do IGE, afiliación sector agrario, 50.000 no 2009, cando os teus chegaron, a día de hoxe 39.000, para ser tan excepcional e tan boa a situación, como é que expulsan a 11.000 persoas dese sector? E se é tan boa no mar, como é posible que expulsen a 3.000? Que teñan a centenares de pescadores acampados diante da Xunta, o que, por exemplo, este fin de semana en Fisterra, os pescadores tradicionais estuvieran reclamando medidas que permitan solventar a súa situación, que é de miseria, de fame, de que saen a pescar e non poden pescar, primeiro porque ás veces non teñen cuota e outras veces porque a situación da biomasa é a que é por mor das políticas que vostedes permiten de alguna pesquería industrial que acaba co futuro da nosa costa e dos nosos sectores productivos. Por tanto, de que ven vostede a facer balance aquí? Do sector mesiloeiro. Me gustaría que debatiéramos un día con conxunto do sector mesiloeiro e fuéramos capaces de explicarle como vostede está condenando ese sector a ser productor de pienso para a acuicultura. Eso é o que ten a súa lei. Eso é o que vamos a vir a debatir a este Parlamento durante uns meses. E espero que vostedes digan a verdade. Tres visitas fixeron neste último ano. Canadá, Xapón e Noruega. Para visitar que? Multinacionais acuícolas. Non para a nosa produción. Moitas grazas.